Buenas tardes a todas y a todos. Siguiendo el orden del día establecido, según la Comisión de Transparencia y Administración Provincial, el primer punto del orden del día, acta anterior, correspondiente a la sesión ordinaria del 20 de junio del 2018. ¿Algo que comentar o algo que objetar al acta? La damos por aprobada. El segundo punto del orden del día, mociones de urgencia. No consta en esta comisión ninguna moción de urgencia. Y el tercer punto es ruegos y preguntas. Abrimos un turno de ruegos y preguntas para los grupos que estimen oportuno. Perfecto. Sí. Sí, gracias, presidente. Boa tarde a todas e a todas. Simplemente reiterar, porque no último pleno fixemos unha petición dunha información a respecto dunhas denuncias que nos fixeron chegar de facturas que estaban pendientes de pagar do evento dos xuegos por profesionales que colaboraron, que todavía estaban pendientes de recibir os cuartos das facturas emitidas. Entonces, reiterar a petición, porque todavía non nos chegou esa información, xa pasou prácticamente 3 semanas aproximadamente, reiterar esa petición desa información que se nos faga chegar o antes posible. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, pois moitas gracias, tomo nota. Que teña en conta que na seguinte comisión de Facenda, seguro que Mosquera iba a comentar algo ao respecto, vai unha modificación extrajudicial de créditos de facturas que foron entregadas fora de prazo e que é público, non? Que na seguinte comisión podemos ver a relación de facturas que hai, se é algunha desas que vostede di. Se non é ninguna, pois tomo nota e seguiremos mirando con intervención ou tesorería que tipo de facturas son para darlle a máxima información posible. Alguna pregunta máis? Sí. Boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, unha pregunta. Que ten pensado a Deputación facer, aínda que xurídicamente creo que algún mecanismo queda, pero con respecto á anulación do concurso interno das 69 plazas da Diputación por vetar a outros aspirantes, que é a interpretación que dá o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, si vamos a recurrir, si o que vamos a facer. Pois sí, doulle toda a información. Tan pronto tivemos coñecemento deso, os primeiros en informar foi a Mesa Xeral, que aquí está un compañeiro meu, Plácido, que estuvo comigo. Dimos conta desa sentenza ao Comité de Empresa, a Xunta de Persoal e a todos os sindicatos. Había sindicatos que non tiñan constancia desa sentenza. Nós temos que seguir defendendo, como non é de outro xeito, os técnicos xurídicos desta casa. Entendemos que os pasos dados foron os correctos. Entendemos que se non chegamos a por os requisitos que se puseron nesa convocatoria cumprindo a relación de postos de traballo da Diputación de Ourense, entenderíamos que non estaríamos facendo algo legal. Pois temos de prazo para presentar o que é o recurso hasta a principios de setembro. Está analizando por os servicios xurídicos. Unha vez que nos fagan un dictamen final os técnicos da casa, os xurídicos da casa, consideraremos recurrir esa sentenza. Moi ben. Outra pregunta a colación do mesmo, que iso é por descoñecemento, non recordo exactamente. Nesta anulación, neste concurso, iban incluídos os postos dos grupos políticos? Non, verdad? Non. Aquí simplemente falamos de promoción interna dentro da institución de postos de traballo. É dicir, intentar promocionar os funcionarios que xa teñen a súa praza dentro do que é a categoría profesional dentro da institución. Aí está, independientemente o persoal eventual, non ten nada que ver neste caso. Vale. Esa era unha pregunta a nivel de información que non recordaba. E despois, aínda que non ten que ver con esta comisión, pero sí, como é a Comisión de Transparencia, sí que pido que, porque agora non vai ter os datos, evidentemente, que se nos facilite
de algún xeito, as decisións que impulsan con respecto aos conciertos que vai a dar Carlos Núñez, que dito sea de paso nos parece ben, pero cal é a decisión dos lugares elexidos, en base a que cuestión se fai, se hai unha petición por parte dos concellos aos cales se van a facer estes concertos ou non, porque hai comarcas que teñen 2 concertos na mesma comarca e hai outros que non temos ninguna, e os costes destes concertos para a propia Diputación que se presentou outro día. Entón, me gustaría que isto se nos fixera chegar o antes posible, porque algúns non temos ese coñecemento e non tuvemos a oportunidade, evidentemente, de ofrecer os nosos espacios, que creo que son como mínimo máis emblemáticos, ou tan emblemáticos, non máis tan emblemáticos ou iguais que os que se van a facer. Non tendo nada en contra, evidentemente, dos demais. E pola miña banda, nada máis. Moi ben, pois moitas gracias. Sí, boa tarde a todos e a todas. Unha pregunta que queríamos saber: cal é o grado de cumprimento da administración electrónica desta casa? É dicir, pregunta é cantos concellos están emitidos e xa están funcionando ca administración electrónica. Gracias. Non temos ningún problema en dar outra vez a información, pero esta pregunta foi solicitada pola túa compañeira Susana. Fai pouco tempo e xa lle demos traslado desa información, pero non hai ningún inconvinte. De todas formas, mirade no grupo, porque deben ter a información por escrito que foi contestada. Non temos inconvinte de volver a dar. Miraremos, pero... Foi Susana tamén que non dixo. Non debe ter esa información ou debe ser tan escueta que non di nada. Non hai ningún problema. Podémolo ver, mirade no grupo e senón non é inconvinte volver a informar deso. Pero sabemos cantos hai. Ora, non che podo dar o número exacto porque non o sei, porque eso hai concellos que se van adherindo, outros que ao mellor adheríronse no seu momento e logo por motivos pois o típico funcionarial ou os mesmos secretarios que lle interesa máis ter outra aplicación, é dicir, eso é fluctuante, non teño un dato ahora concreto, me entendes, para poder dicirche. Eso ninguén o dubida, non preguntamos eso. Nos o que preguntamos é que grado de implantación hai. Perfecto, pois eu que contestei é que foi contestado, de todas formas, se o mirades no grupo ben, senón trasladaremos outra vez a información. Algún rogo? Alguna pregunta máis? Bueno, pois moitas gracias a todos.